Era que queríamos que, igual que en anos anteriores, diante do Centro Sociocultural se pusera unha árbore con adornos e demais, porque, bueno, a xente botaba en falta, non lo dixeron varios veciños, e queríamos volver a poñer aí unha árbore navideña. Sí que é certo que vai haber unha ampliación aínda así é imposible chegar a todas partes da cidade, e respecto ao tema da árbore, aquí Xanduro di que sí, que vamos a intentar colocala. A ver si de alguna maneira sentan as tapas da estrada, porque están todas que fan ruido desde o Hotel Peregrino hasta Lidl. As tapas non están fabricadas para soportar tráfico. Que se fai? Sóldanse, hoxe en día sóldanse, pero despois de un determinado tempo volven a romper esas soldaduras e hai que volver a soldar. Avisarei porque fundamentalmente son tapas de traída de sumidoiros, darei aviso luns para que as volvan soldar, pero as tapas están aí na construcción dunha nova rúa. Podes decir poñer as tapas na beira rúa e non na estrada, que donde dan problemas, pero as rúas xa están feitas e non hai moito que facer con iso, excepto estar pendente e mantelas soldadas. Das xeringuillas, que me afectan moi de cerca porque eu vivo ao lado de onde aparecen as fotografías na prensa, están ao lado da miña casa. Entón, non sei se é unha cuestión de control policial ou non sei como se pode abordar esa cuestión. Lamentablemente, a situación de incremento do tráfico e do consumo de drogos non é só unha cousa de Santa Marta, nin siquiera só local, é mundial, hai un repunte mundial. E aquí, xa digo, na cidade non só é un problema de Santa Marta, desafortunadamente, Fontiña, San Pedro ou Vite son os que se me acordan agora, plantexaron os mesmos problemas. Para nós é valioso estar aquí e en contacto ca cidadanía porque temos que o primeiro, eu creo, reconocer os puntos onde está tendo maior impacto para atendelo.